O xardineiro dos ingleses arranca e pecha a súa trama aquí, neste cemiterio de Rubiáns. Conta a historia de Edelmiro, un home que quedou a cargo do mantemento do Camposanto, onde foron soterrados uns mariños británicos, e o tempo da Belle Époque de Vilagarcía. Os británicos viñan á vila e ateigaban as súas rúas con ganas de festa. Un século despois, esas mesmas rúas foron percorridas hoxe por un grupo de mozos de Castro Alobre e do Bouzabrei. Desde o Concello organizamos hoxe, 23 de abril, o Día do Libro, un roteiro que está baseado nos espacios da cidade de Vilagarcía que aparecen no libro O xardineiro dos ingleses, de Marcos Calveiro. Temos a Marcos, ademais, facendo de guía, co cal, os rapaces van a coñecer con moitísima profundidade todos esos espacios da Vilagarcía do século, principios do século XX, na que desenvolve a novela, e tamén os espacios actuais, non? A novela se desenvolve en dous tempos, o actual e o pasado, e creemos que para os rapaces é moi interesante que xa leron o libro, tuveron a oportunidade de ler esa peza. O antigo Salón Varietés, o Salón García ou a Praza da Peixería son só algúns dos puntos nos que este grupo fixo parada esta mañá. Son algúns dos escenarios nos que se desenvolve a trama da novela de Marcos Calveiro que hoxe reproduciron nesta actividade conducidos polo propio autor. Sen dúbida, unha aposta diferente para fomentar o hábito da lectura neste Día do Libro que pon o punto final o lectoriño deste ano. A parte no lectoriño, que nos enfocamos un poquinho máis ás actividades para nenos, neste caso estamos orientados hacia os adolescentes, tamén poder a eles enganchalos e que empecen a ter ese amor e esa pasión pola lectura que realmente os vai a continuar axuntando durante toda a vida. A súa experiencia crítica, a súa experiencia reflexiva vai a ser moitísimo máis completa se son lectores. Tras o éxito desta actividade, o Concello estuda xa en repetir a experiencia aberta xa a un público xeral.